Tamén pudemos coñecer de primeira man as apreciacións dos bombeiros da provincia da Coruña do novo convenio. Con el melloranse as condicións laborais dos profesionais, algo que agardan vexan efectivo o antes posible. A semana pasada, e tras 12 meses de loita e folgas, o Consorcio Provincial contra Incendios e Salvamento da Coruña, integrado pola Deputación Coruñesa e a Xunta, aprobou o primeiro convenio colectivo para o persoal operativo dos parques provinciais de bombeiros. Tamén se deu luz verde á modificación da Relación de Postos de Traballo, RPT, que define as funcións de todos os postos e o novo organigrama. Pasos adiante que os profesionais reciben con boas perspectivas. No que, se regulan as condicións de cada un dos traballadores e, nun principio, quedamos contentos polo que asinamos. Eso sí, ahora vamos a esperar que se executen e que se fagan, que se vexan na realidade do día a día. Os profesionais viñan reivindicando unha serie de melloras e de cambios para garantir un desempeño seguro e de calidade do seu labor, e a meirande parte deles foron recollidos no documento que se asinou. As condicións salariais, por outro lado a valoración a través da que se chega para ter esa valoración salarial e o persoal que é unha das, un dos talóns de Aquiles deste servicio que está baixo mínimos desde fai moitos anos e conseguimos unha contratación para o Consorcio da Coruña de 42 persoas, pero que se tardará en ver polo menos mínimo un ano entre que se fan as contratacións e se saca esa posición e se fan as contratacións, non se verá no servicio, non se verá efectivo. Con esta medida agárdase que non se teñan que pechar máis parques de bombeiros, algo que ata hai relativamente pouco pasaba con máis frecuencia do agardado. Simplemente co feito de que os bombeiros non fan horas extras voluntarias, si as obligatorias, pero ao non facer horas voluntarias, se cae de caixón que hai que contratar. Entonces, dende o acordo, sí que empezamos a realizar esas horas e non pechou ningún día o servizo. Agora toca esperar a que se fagan efectivos todos os acordos para ver de primeira man a nova realidade dos bombeiros grazas a este convenio. E que podemos acudir ás intervencións con máis persoal, que con esa contratación sigue sin chegar o persoal para poder ter unhas dotacións mínimas seguras e realistas de calquera intervención que podamos acometer. Tamén se agarda unha mellora do equipo que usan os profesionais no seu día a día. O convenio se realizou unha listaxe de equipamentos de vestuarios que hai que comprar porque temos todo bastante obsoleto, bastante desgastado, fai anos que non renovan equipamentos e despois, en canto a vehículos e todo eso, nos din que están traballando xa nas licitacións de vehículos novos e de equipamentos novos e que, ao igual que o persoal, van a tardar en salir porque, na administración as cousas van despacio e espero que despacio, pero que seguras e que se ejecuten. Despois de meses de loita e de folgas que remataron a comezos deste 2025, os bombeiros conseguiron mellorar as súas condicións laborais, efectivo neste primeiro convenio colectivo na provincia da Coruña. A nivel galego tamén se foron pechando acordos. As mesmas condicións para ter un convenio de contido común nos 4 consorcios, aínda que cada consorcio ten as súas peculiaridades, e ademais as correspondientes RPTs de cada consorcio. A partir de principios de ano, como cada consorcio foi a un ritmo distinto, dende principios de ano, máis ou menos, fomos firmando eses convenios con cada mesa xeral, con cada mesa en cada consorcio, e desde principios de ano que se veñen realizando as horas extras. De feito, non me consta, na provincia da Coruña, non me consta que se pechara ningún parque. Os profesionais agardan que pouco a pouco se vayan facendo efectivos todos os acordos e se conte o antes posible con todas as melloras.